oposición semella que é necesaria para que os que non se presentan ás eleccións podan seguir gobernando. Esta é a realidade dos feitos. Por iso, o Partido Popular ten un sistema ben consolidado, ten unha trama criminal como a que se está investigando efectivamente en diversas instruccións ao longo do Estado español que permiten que sigan efectivamente consolidando un sistema corrupto, caciquil e que conduce ás víctimas que son os cidadáns e as cidadás a propia fame. Digo un sistema ben montado porque, fíxense, o Partido Popular ten un presidente do Tribunal Constitucional que fíxense quen é, un militante activo do Partido Popular. Pero que ademais o Partido Popular ten moi ben montada a cousa porque tiña un presidente no Tribunal de Contas que á vez era o que presidía a Comisión de Infraestructuras, esa opaca que tiña o Partido Popular coa que semella había sobresoldos. Pero fíxese tamén que efectivamente as fiscalías siguen un principio xerárquico, pero vemos estes días como a Fiscalía de Anticorrupción e a Fiscalía de Madrid obviamente posicionase co Partido Popular e di que nada de continuar investigando os delitos que se están a imputar ou que se están a investigar a altos cargos do Partido Popular. Pero fíxense, eu vou a leer as imputacións que se están a seguir no Xulgado Central de Instrucción da Audiencia Nacional. Asociación ilícita, é dicir, se está imputando ao Partido Popular unha organización criminal, mafiosa, que leva traballando, e despois vou a ler unha parte da causa, opacamente máis de 20 anos. Tamén alteración de prezo en concursos e subastas públicas, receptación e blanqueo de capitais, cohecho, prevaricación, tráfico de influencias, delitos contra a facenda pública, fraude e exaccións ilegais, encubrimento, falsedade e apropación indebida de fondos electorais. E como dicía, efectivamente, esta causa que se sigue contra eles din que ten unha fonda presenza en tres comunidades: Madrid, Comunidade Valenciana e efectivamente Galicia. Agora sí que xa vou a determe nalgúna das cuestións que das que fala na causa o señor Luis Bárcenas, porque fala directamente da financiación ilegal do Partido Popular. No folio 4478 dinos claramente o señor Luis Bárcenas que esta maneira de traballar, esta asociación ilícita, esta maneira de organizarse criminalmente como a mafia, ven traballando particularmente dende os tempos de Rosendo Naseiro. Di particularmente o señor Bárcenas que recibiu a instrucción de abrir unha contabilidade na que se recollían os pagos que se fixeran con dinheiro en efectivo e di el se me entregaron directamente 10 millóns daquela de pesetas e empecé a redactar esas notas cos apuntes que me daban. Dende aí, di el, continuouse con esta maneira de traballar no Partido Popular. Pregúntalle ao magistrado, ao señor Luis Bárcenas, si como era este sistema. E el di que esta operativa prodúcese dende os anos 90 e continúa ata o ano 2008 coa trama Gürtel. O señor Luis Bárcenas nos di claramente no folio 4482 que hai unha serie de bloques de recibos que efectivamente demostran que se fraccionaban determinadas aportacións. Nalgúns deles figuraba a lápiz o nome da persoa que entregaba a cantidade e figuraban grapadas as cantidades, os distintos ingresos e demais. E di, esta última folla que aporto é unha relación que nos fixo chegar o xerente regional de Galicia coas aportacións dunha serie de empresas que son concretamente 2.700.000 euros vinculadas directamente a Galicia. Continúa falando o señor Luis Bárcenas no folio 4484 do señor Piñeiro e así suma e sigue ata concretar as empresas que directamente financiaban ao Partido Popular en Galicia. E respecto destas empresas que financiaban directamente ao Partido Popular de Galicia, mesmo fala, seguro que de interés,
dunha débeda que mantiña o Partido Popular na súa sede na provincia de Pontevedra, que despois levou consigo o embargo dunha conta con importe de 160.000 euros, pois, efectivamente, entre esas empresas, nesta carpetiña 7-5, hai dúas na causa Bárcenas, pois hai cousas moi interesantes. Entre unha delas, aqueles amigos de Pescanova, aqueles amigos do señor Feijó, o seu fracaso, tiñan un código na financiación ilegal, o código particularmente Pescanova, o código 101. Nexo tiña outro código, o código 106. San José, o código 107. Copasa, o código 120. OHL, o código 121. Fernández, o 122. FCC, o código 140. Pero di cousas moi interesantes, porque no que atinxe a financiación de Galicia, e cito literalmente, din, as empresas siguen axudando, cousa moi importante e imprescindible que compareza o señor Feijó nesta Cámara para que nos diga aos cidadáns deste país e as cidadás si as empresas siguen axudando, porque semella que ata o 2008, segundo refiren os documentos contables que coinciden céntimo a céntimo con a contabilidade do Partido Popular, así viña sendo. E en particular, fala de que, por exemplo, FCC daba 50.000 euros ao mes. Despois fala de que ACS entregou 1 millón de euros. Fala tamén de que outras empresas seguen aportando cantidades a razón de 12.000 euros mensuales. Pero o que máis importante, e o que ten que ver coa financiación do Partido Popular en Galicia, é que hai cousas interesantes, porque efectivamente estaríamos diante dun proceso de financiación ilegal por dúas razóns. En primeiro lugar, polas cuantías das donacións, e en segundo lugar, porque estas empresas, toda vez que doaban recursos económicos ao Partido Popular, non poderían ter contratado nunca coa Xunta de Galicia. Empresas que o señor Feijó coñece ben, empresas que coñece ben dende os anos 90 en distintas responsabilidades públicas que tivo o señor Feijó na Xunta de Galicia. Por exemplos, temos, por exemplo, o caso das ITVs, Amador de Castro, ben coñecido en Ferrol, unha cantidade pequena, 4.000 euros. Copasa, máis de 380.000 euros. Spine Delfín, 47.700 euros. FCC, 108.000 euros. Tojeiro, a planta de gas, algo terá que facer, 60.000 euros. Inversión Sanoa, 70.580 euros. Bruesa, 80.000 euros. Cortizo, 222.000 euros. Nexo, 100.000 euros. Grupo Campo, 200.000 euros. Teconsa, 120.000 euros. ACS, 60.000 euros. Egasa, 100.000 euros. Antonio Ventoso, 240.000 euros. Suma e sigue. A verdade é que non sei que máis fai falla para que efectivamente, dunha vez por todas, neste país saibamos cal é a financiación do Partido Popular en Galicia, porque, insisto, a trama corrupta, criminal, que funciona como unha mafia, como están sinalando os papéis que obran na causa que se sigue en Madrid, efectivamente indica que estamos diante dunha corruptela, dunha gravedade tremenda tamén no Partido Popular de Galicia. Se o señor Feijó non ten nada que agochar, debe facer dúas cousas. A primeira, cumplir co que pide a iniciativa a moción do Partido Socialista en Galicia. Efectivamente, entréguense con luz e taquígrafos os contratos que se piden aquí particularmente de tres empresas. E en segundo lugar, se o que se está investigando na sede judicial é toda unha tolemia e non hai nada de certo, o que debe facer o señor Feijó, como nos dixo, cando foi aquel episodio das súas amistades perigosas co señor Marcial Dorado, o que debe de facer, como fixo ao principio, é inmediatamente comparecer, se non ten nada que agochar, e poñer blanco sobre negro sobre esta financiación ilegal de Galicia. E termino, señora presidenta, por unha razón. Porque respecto do xerente do PPDG de Galicia, o señor Modesto Fernández, dende logo preguntado por estes feitos, non os desmentiu.
dixo literalmente, eu levei o informe expedido a Génova 13. Algo terá que decir sobre isto o presidente do Partido Popular de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia no noso país, salvo que vostedes tamén queran ser cómplices desta rede mafiosa, clientelar e criminal que ata agora se mete a ser o Partido Popular en España, pero tamén en Galicia. Gracias.